son primeiro médica antes que nada, tamén son mamá e tamén un pouco cabreada. Bueno, un pouco moito ou tamén. Estou aquí como diputada, creo, pero o meu compromiso político xurde de antes de ser diputada, non? Porque eu antes que diputada médica fui defensora da sanidade pública, vale? E dai sae o meu compromiso, non? Hai 4 meses que me incorporei ao Parlamento de Galicia porque unha compañeira pois se enfermou. Bueno, pois estou vivindo esta experiencia transitoria, moitas ganas de volver á miña consulta, pero estou tremendamente interesada por coñecer as vosas problemáticas e, na medida do posible, por trasladalas ao Parlamento. Tamén vos teño que confesar, non? Que temos que manexar a frustración de que somos un grupo político minoritario relativamente, non? E que as nosas iniciativas moitas veces se atopan coa maioría absoluta do Partido Popular, co cal, vale? Eu comprométome a visibilizar e comprométome a trasladar, pero non quero prometervos cousas que non se poida, vale? Bueno, son Moncho Veras, son médico de familia, participo como en SOS Sanidade Pública da Coruña e participo en Marea. E, bueno, eu viña a falar sobre todo do que se podería facer desde o Concello en saúde, que non é exactamente o que é asistencia, precisamente, porque a asistencia non está transferida aos concellos, non? Pero, sin embargo, pensamos que realmente os concellos teñen moitísimo que facer e quizás do máis rendible en saúde, outra cosa que non se faga, pero o que parece que non é tan útil. Sin embargo, bueno, un pouco todo o que di a bibliografía, a literatura internacional sobre saúde, a OMS, un pouco todo eso, pois fala posiblemente da promoción de saúde e do que é saúde pública, que é onde hai máis rendemento en reducción de mortalidade e de carga de enfermidade. Non inmediato, pero se non se empeza, non se chega. Pero, bueno, non sei se igual choca algo cos intereses de outro tipo. Entón, eu estou tamén para o que digades, non? Porque igual non sei se vos interesa o que eu podo decir sobre isto. Claro, a ver, tíamos pensado facer unha charla de outra forma, pero ouvir as rapazas estas de Moeche, ouvir tamén os das ambulancias, decidimos cambiar a unha mesa redonda para que vayades exponendo cada un dos vosos problemas, ela como diputada poder trasladarlos ao Parlamento, e se eu xa non me estendo nada máis. Non, eu creo que é interesante. Despois, que se que explicar que lle podemos exigir aos concellos que fagan, como poden, porque o que se interesa a todos. Sí. Porque para solucionar as problemáticas tamén teñen que estar eles. Bueno, eu propoño que se saben as primeiras en comentarnos a súa tal, porque... Bueno, eu teño aquí un pouquiño antes. Bueno, antes nada, dar as gracias por interés que amosaxes no problema que temos nos, concretamente en San Sadurniño, Moeche, Cerdido e Somozas. Nosotros somos uns concellos rurais, que non é que teñamos moitos nenos, pero, bueno, 330 nenos sí que son importantes, ou deberían ser os menos. Nosotros tiñamos un servicio de pediatría, que non era un servicio de luxo, pero que tampouco nos queixábamos. A nosa pediatra estaba os lunes e viernes en exclusividade en San Sadurniño, e os martes, mércoles e xoves facía media xornada en San Sadurniño e outra media xornada dedicaba a ir a cada ayuntamiento 2 horas, tiña 2 horas a Moeche, 2 horas a Cerdido e 2 horas a Somozas, que non era moito, pero que a nosotros valíanos para por menos organizarnos un pouco. Se tiñas unha urgencia, ibas a San Sadurniño. A nosa pediatra preparou a súa exposición, aprobou e colleu o seu destino, que curiosamente a nosa plaza de pediatría, pese a ser unha plaza estrutural, que é como nos din que é, non estaba ofertada. Entonces, quedamos sin pediatras. Iso podía ser un pouco dun día para outro,
Claro, todos nos enfadamos un pouco, entón eu decidí crear unha pequena plataforma que fun agregando xente e vimos un pouco a ver que se podía facer. Pues facemos un escrito, damos entrada no registro, animamos as familias todas a poñer follas de reclamacións por cada neno usuario do servicio dicindo que queríamos que se restablecera o servicio de pediatría. E aquí quero contar o que máis nos crispou, que foi que eu dixen, bueno, pues como difundimos isto? Pues as AMPAs dos colexios é unha idea genial, porque así chegan a todos os nenos. Entón as AMPAs, sí, veña, vale. Entón, collimos follas de reclamacións en cada centro de saúde, 60 follas en Moeche. Gravamos o escrito, a cada folla repartiuse no colexio, porque mediante AMPA, e se foi un xoves ás 4 da tarde. E ás 9 da mañá estaba o inspector de educación no colexio, porque houve unha denuncia ao colexio por repartir unha folla de reclamacións para pedir un pediatra. Jueves ás 4 da tarde. Cando lles van aos seu ben que Jueves ás 4 da tarde. Mira, será que se sabe quen era a persona, o denunciante? No, iso que se exixiu, a ver, tal, tumba, pero mira que teñen que ter uns contactos de carallo para que os atendan desde pola tarde e que cambien a axenda que teñan organizada para o seu día seguinte. E bueno, claro, a mañá está no colexio. ás 9 da mañá no colexio, claro, a directora tuvo que recuar o que non estaba escrito, en plan que ela que non lera a folla, que repartía sin saber, que iso que tiña tintes políticos, pero creo que iso ya así, escribe aí, hasta que non escribas tal, e claro, armouse a de Dios. Todos os alcaldes se enfadaron moitísimo, porque iso coincideu con unha xuntanza a escondida dos alcaldables do Partido Popular, os alcaldables, non os concelleiros, co conselleiro. O sea, reuniuse antes coa oposición toda de todos os concellos Que cos propios alcaldes. que cos alcaldes afectados, nos armou un Cristo criminal. Fixeronse plenos extraordinarios en todos os concellos. Os alcaldables non representan a ninguén. Claro, alcaldables e máis concelleiros. Solo había un alcalde, que era o alcalde de Somozas, que non se quixo sumar a iniciativa. Fixemos pancartas, que hai unha... Fixemos pancartas aí. O que mandastes a través da AMPA era a propia folla de reclamación dos... É un escrito que fixen eu. Un escrito que fixen eu, que contaba un pouco o que pasaba. E que supoñía unha discriminación pois, no rural, que supoñía que perdíamos a itinerancia, porque a todo isto, a solución que nos deron foi non atopar un pediatra, e veñen médicos de familia, con cursos de puricultura, pero un día ven un, outro día ven outro día ven outro máis. Non había continuidade. Entón, eu entendo un pouco do tema, ou María del Mar que pode explicar, a un recién nacido que hai que facer examen aos 15, aos 20, aos mes, mirar as caderas, mirar unha pila de cousas. Quen coño lle fai iso ahora? E cada día un. Cada día un, diferente. É unha, máis que nada unha discriminación, que os nosos nenos se viviran en esas adornitas, o sea, viviran en Moeche ou viviran... O sea, non só suprimiron o servicio parcialmente, senón que ademais non dotaron dunha persona fixa. O sea, unha merma de calidade asistencial, unha merma de o sea, non fan a itinerancia. Non é pediatra. Sí, efectivamente. É un puntazo xa. E bueno, e despois o que é moi feo é como se portaron con nosotros. Empezamos a poñer follas de reclamacións o día 14 de enero. Están empezando a chegar agora as contestacións. É un fotocopia e pega. Todo igual. Todos igual. Todos igual os vosos e todos igual que os Todo igual. Estamos facendo posible, non hai, pero bueno, así, tal, lamentamos moito. Tedes un servicio restituído? Non hai pediatra. Temos un servicio que veñen de forma voluntaria, porque non cheguei ao kit da cuestión. De forma voluntaria veñen uns médicos que encima vai haber que facerles unha ola. O sea, con nosos impuestos... É un dereito que teñen os nosos fillos. O que pasou despois neses plenos extraordinarios é que desde as oposicións de todos os partidos, que era o Grupo Popular, que era o máis representante, dicían que sí, que estaban de acordo, que se tiña que restituir o pleno, pero que non iban votar. E levantáronse e foi. Deixámonos cobrar. E nos tres acompañamos. A veces foi... Pasado niño, perdido e Moeche. Xa non... E foi... Levantáronse nos tres. A ver, nosotros sempre decimos o mismo cando falamos nos medios ou cando intentamos
ser o máis razonables posibles, que nós non dudamos da profesionalidade dos médicos que vayan vir, porque imagino que terán o seu código deontolóxico que non van a facer nada mal ás amendas. Pero eu digo que se o meu neno vive en Narón, iba a ter un pediatra. E o meu neno vive en San Sadurniño e non ten un pediatra. Decidiron que os nenos baixaban, que a natalidade baixaba, que iban a necesitar menos pediatras, non se deron conta de que a demanda aumenta, de que os nenos e as nenas van máis ao médico, de que se fan controles de saúde, e reduciron, abandonaron a dotación de pediatras, non? E máis ou menos, creo que hasta queren que están, polo que din, que hai unha sentencia que o da itinerancia que a poden suprimir, que xa ganou o personal sanitario, ganou sentencia de que non teñen por que facer a itinerancia, pero que creen unha plaza con itinerancia. E o que queira collela que a colla, e o que non que a deixe. Aí colisiona cos dereitos dos profesionais que queren plazas, claro. Entón, que habería que facer? Premiar as plazas de difícil cobertura para que os profesionais escolleran. Efectivamente, pero non, o Sergas non está apostando directamente por... Non aposta polo rural, ese é o problema grande. Efectivamente, vos dicíades que un neno de San Sadurniño ten tantos dereitos como un de Narón. E máis, debería ter incluso dereito a que se fixera unha discriminación positiva, porque está nun entorno con menos recursos, con máis distancia ao hospital... Bueno, vale, e as ratios por sí mesmas son números fríos que non falan das necesidades das persoas. Claro. Entón, claro. É o que estaba comentando a Mar. Aquí incluso saleu un Mar ali por medio sin ela sabelo. Porque en San Sadurniño, o portavoz do PP dixo que eles que tiñan unha persona que vivía en Moeche e que tiña problemas con validación de títulos, pero que senón que esa persona que está xa traballando. Así, con estas palabras. E depois levantaron e foronse. Tedes o audio que podedes oír, que está na página do Concello. Así, Hola, Filipe. entón iso, bueno, manifestar eso, que estamos aí en pé de guerra e movéndonos un pouco polos nosos fillos e por sobre todo que Se non protestamos nós, eles... para non perder recursos e iso. Que, bueno, que a sanidade está baixo mínimos, pero eu creo que o mismo que hai cartas con as cousas, que se non se prima a saúde, pues, pero bueno, compañeros das ambulancias, porque están peor ainda, o que a nosotros venos a ambulancia de Cedeira, de Cedeira. San Sadurniño non ten ambulancia? Non ten ambulancia. San San Sadurniño non Sadurniño ten cerrou, ambulancia. son plantas de Ferrol. Sí. En canto apareza un, sabes que va a sacar a chistera. Claro, porque que llegan a todos os alcaldes, especialmente os do PP. En canto apareza un xa, bueno, sí, pero non sei de onde vai salir, porque Sabemos. De- Eu presentei a primeira reivindicación neste sentido foi, que me chegou a min, polo menos, foi de Curtis. Eu presentei esta iniciativa en pleno, ademais. Presentei un mércores. Non había pediatras en Pontevedra. O martes empezou a traballar un pediatra en Curtis. Quero dicir, non había pediatras, pero nese momento Pero a mí- aparece un para me gustaría que alguien me dijera, mira, pues vamos a abrir as listas, vamos a mirar todas as áreas de compromiso, vamos a ir petando porta por porta aos hospitales privados a ver se alguén quere, non sei, é que non sei cal é ao mellor alguén que traballe niso sabe de onde pode quitar, pero a xente non traballa de balde. Eso Claro. primeiro. Eu tamén son profesional e teño outra perspectiva, ti tamén Sí, a terás, sí. Mar e Moncho, non? Claro. Entón, detectamos unha carencia básica de investimento na sanidade pública, non? Donde non hai orzamento non se pode contratar personal. Si durante anos, ou seja, os últimos anos de goberno do Partido Popular, foi un auténtico desabastecemento do sistema sanitario público, non cuidaron a infraestructura básica que é o personal, vale? Tan de cedo iba isto a estoupar na cara. Está clarísimo que non apostan pola sanidade pública e mil veces menos polo rural, e mil veces menos polos nenos e polas mulleres. Entón, sí, efectivamente, así. bueno, agradecervos que nos deixaredes participar. Que tampouco ofreceron un pediatra centralizado, ¿no? Pode por un modelo de pediatría de atención primaria, pero sen recursos, porque realmente nunca se incentivou esa, porque incluso os pediatras escapan bastante da primaria, formanse no hospital e queren ir para o hospital, non? Co cual ti ou faz atractivas as plazas ou non tes profesionais. Nun momento de carencia hasta van ao hospital privado. As mutuas cada vez teñen máis presenza, porque a privada ten máis presenza, entón non vas ter profesionais.
o contrato que ofreceron agora, que sacou a Consellería da manga dicindo que vai ofrecer un contrato estable para médicos de familia e para pediatras. Creo que tamén era para... Incluídos. Claro. Cando se levantou a presión, o de Eso- pública. O sea, cando as propias profesionais din que non claramente a un contrato estable, en vez de ir un día para aquí, outro para lá, outro para onde, pues será por algo, ¿no? O sea, claramente ese é un contrato que non vale. Porque si é... Bueno, onte comentaba unha compañeira que é a presidenta da Sociedade da Asociación Galega de Medicina de Familia, que tivo unha reunión co conselleiro hai 2 días, porque, bueno, é presidenta desde hai unha semana, entón era como unha presentación así. Entón falolle, bueno, hai un problema aquí temos un problema, claro, dentro da Asociación de Medicina de Familia hai moitas médicas e médicos, a maioría son médicas, pero xóvenes que están nesa situación de precariedade. Entón o conselleiro dixo, bueno, pero acabamos de sacar o mellor contrato estable de toda España. Bueno, xunto co do País Vasco, o que pasa que o do País Vasco é ilegal, así se dixo. Contrato lixo, que eu chamamos. coñezo, por certo, o do País Vasco e é bastante mellor que este. Pero dille, bueno, pero a realidade é que elas non o queren, o sea, que por algo será. E dille en directa, díxolle textualmente, es que tivemos unha reunión onte e o comentou onte. Digo, pois se non queren, que marche. Se non queren que marche, xa virán de Portugal ou de outro sitio. Pero este é un home que ten que facer dimitir e marchar. Quer dizer que con ese ánimo, con esa forma de resolver problemas non facemos, non? Aumentamos o problema, claramente. É intencionado e estruturado para desmantelar o sistema sanitario público para sacar callada dos centros privados. Temos un exemplo clarísimo que, bueno, a través das portas xiratorias, ese mecanismo a través do cal unha persona que ocupa unha alta responsabilidade de xestión, como por exemplo Rocío Mosquera, que procede dun centro privado, acaba ocupando a dirección dun centro concertado como Galaria, vale? A donde se desvían moitísimos cartos. Onte a mesma compañeira, Susana Aldecoa, presidenta da Asociación Galega de Medicina de Familia, nos decía que a área de Vigo neste momento é a máis carente en atención primaria. Bueno, íbamos defender aquí hoxe que o presuposto para a atención primaria debería ser polo menos do 25%. En este momento estamos no 12,6%. Bueno, pois se iso xa é escaso para as pediatras e demais, na área de Vigo hai un 11%. E por que hai un 11%? Porque o Álvaro Cunqueiro, que iba a costar X e acabou costando X máis outro moito, está chupando todo o presuposto da zona e ese presuposto nin sequera queda no hospital público, que aínda bueno, vale? Nos defenderíamos que fora máis para a primaria, para equilibrar. Ese presuposto está indo moito a bolsillos de empresas privadas. Ou seja, estamos dicindo alto e claro que a privatización encuberta é un negocio, quero decir, tamén tanto Moncho como a min formamos parte de SOS Sanidade Pública, formamos parte da Asociación Galega de Defensa da Sanidade Pública. En estas asociacións temos compañeiros que escribiron un libro que chamaron así tal cual, a saúde como negocio. Temos algunha compañeira que, bueno, pois presta especial atención a investigar pois as conexións entre empresas privadas e determinados cargos pois da administración, non? E a destapar en que medida pois estes fenómenos de portas giratorias e demais acaban beneficiando a empresas privadas, non? E tamén por eso reivindicamos, non? Pois que o presuposto vaya máis para a atención primaria, que está menos sometida a estas forzas do mercado, está menos sometida a elevadísima tecnoloxización como a fonte de gasto e de componentes diversas, vale? E gasta menos en fármacos novos, vale? Quero dicir, é 1000 veces máis rentable, exacto, 1000 veces máis rentable, 1000 veces máis achegada ás persoas, 1000 veces máis eficiente, resolve o 90% dos problemas de saúde das persoas e, sin embargo, xa vedes, en Vigo un 11,6% de presuposto, aquí un 12,6%, as nenas de Moeche sin pediatra, a xente das Pontes unha ambulancia que nos vai comentar Roberto en que condicións está, claro, efectivamente. Vimos a denunciar
Pero todo isto non é casual, é orquestado e é estruturado. E se non temos clarísimo que temos que defender a sanidade pública, acabaremosla perdendo. Por eso me parece tremendamente valioso unhas nais ou utilizando as técnicas que consideren oportunas, incluídas a través de AMPAs, vale, defendan o seu dereito a que os nenos e as nenas tamén do rural e especialmente, hombre, por a mí supuesto. iso fixo me chorar, porque Claro. ineiro así nun momento de euforia, e de verdad que reía. Que pena tan grande que nin que estuvera pedindo aquí un aeroporto, Eu levo 5 meses de diputada. Xa vos comentaba antes que estou convencida de que vou volver á consulta porque é mil veces máis gratificante. Pero, se de algo me sirveu isto, é para perder moita ingenuidade. Falábamos antes da dificultade que temos para visibilizar cousas porque estamos na oposición. Falábamos tamén da necesidade de manexar a frustración de non poder cambiar cousas porque nos enfrontamos a unha maioría absoluta. Esa maioría absoluta ten garras moi alargadas nas AMPAs, nas AMPAs nas outras AMPAs. AMPAs. Además, é que todo o mundo mira a unha mamá ou mira a alguén que afín ao PP, claro, chispeaba o Facebook, chaval. Botaba luz, porque... Bueno, afortunadamente hai redes sociais e podemos enterar das cousas sin ter que esperar a que nos lo diga a Televisión de Galicia. Pero non sou pensaste que vos dixo María. Non sou pensaste que... Pois a que se armou... É que nunca estou ali agora. Buah, armouse. É que, mira, se mirades o grupo de PP de San Sadurniño, pantallazos de todos os comentarios que houve de toda a xente. Eu puxeron de pantallazos no PP. Así. É que foi... Aparte que tamén nos dixen que íbamos coordinados polo alcalde. A mí no pleno de San Sadurniño miraban falando para mí, non miraban para o alcalde, miraban para mí. Teño unha cabecilla que está mal informada e eu poner no corto. Está mal informada e non sei que, e a plataforma e miraban bueno, foi... Sí, o seguinte día foi cando aparecen os comentarios de que íbamos coordinados polo señor alcalde, se miras ti. Claro, que hasta E o que somos un grupo de mamás e de papás, estamos enfadados. Eu, desde un pouco longe, que estou ahora mismo, eu creo que a plataforma e as AMPAs fixeron o que teñan que facer. Solo foi a de Moeche, porque despois chamaron, Educación chamou ao Colegio de Cerdido en plan, se vos ocurra coller esta folla. Chamou ao Colegio de San Saturnino e se vos ocurra coller esta folla, sabes? Foi moi feo. E os ataques estaban facendo... Entón, as mamás que fixeron xa a porta e repartimos porta para fora. A eles non les gustou. Pero bueno, Non me gustou a plataforma ni nada do que Eu fixeron. seguro que hai máis xente que ten cousas Que fóramos a radio tampouco lles gustou demasiado. Claro. O dixeron no pleno, de feito está... Claro. O que necesitan. Estaba ben, A nós tampouco nos gustan eles. Claro, é que mira, se escuitades o audio de Moeche, hasta lle digo, é que a ti o PP da alerxia, dixe a alcaldesa, si un pouco de alerxia sí que me dá, a verdad, pero bueno, foi un pouco... Pero bueno, intentamos que non se que non se faga política, pero eles son os primeiros que fan política coa xente. Se estamos sin pediatra, é moi É algo por culpa de facer ese que tipo non hai de... pediatra. Claro, pero nos como Segundo, trans e como fals non queremos que se vaya Pero non vai ser por posible. ese... O sea, como se enfada o sea, ¿por qué político? Pero son as súas decisiones Pero nos políticas queríamos desviar a que por están outro enfadados, lado. por eso se enfadan, porque non queren que se visibilicen. Pero supoño que non cheguei ao principio, e tens que con as manos. Nada, Non quero nada, entrar en nada. eso, ¿no? Pero creo que o maior problema é que sigue vendo un médico de familia puricultor e cada vez un, ¿no? Sí, era o que Jamás. É só en San Sadurniño, non vai ao resto dos Non é concellos. itinerante. E iso posible. Eu, xa a última cousa que conto, te imaginas, un outro día con meu bebé de 9 meses, dixen, pregúntalle cando lle toca a terceira dose da meningitis. Bueno, aos 11 meses ainda ten outra vacuna, non lle apoñas que é moi cedo. Despois comprobei, por os papeles que me había a miña pediatra, poñía a terceira dose aos 9 meses. Vou, pido cita, a miña pediatra collemos o bebé, mirábamos de arriba abaixo, ocultábamos e dicíame, vale, poña a vacuna. Onde está Gael? Aquí, trae a perna, pum, o enfermero. Non nos explorou. E, bueno, menos mal que non ten fiebre, nin ten nada hoxe, porque, sabes, o sea, non houve Unha atención como a que estábamos acostumbrados a ter. Son Primeiro nenos, revisábanos, son nenos, e se estaba todo ben, pasabas ao enfermero para que te vacunara. Pero outro día cheguei e xa... Quen era? Que estaba antes onde está ahora?
En Pontedeume. Tedes enfermeira de pediatría? No. Tampouco. Para facer os controles do SAN ou da SAN? Non hai, o sea, vai o médico que che toque, xa está. Allí dos enfermeiros e un está pouco de acordo. O sea, turnas entre os grandes e... A nivel de Parlamento, supoño que xa se levou este. Claro, e se levouse, seguirá levando. si eu levei o de Creo que Cuntis, usou levei o de os Mondariz, algo así, tamén. o O outro PSOE. día o diputado da Capela fixo unha pregunta específica sobre isto. A resposta é estándar. Sí, Estamos en ello, estamos Sí, como buscando, nas non da temos Capela, pediatras, todas pero mira, iguales, preguntaba para unha enfermeira de pediatría, porque eu creo que, bueno, no sistema sanitario público hai profesionais diversos con habilidades diversas e temos que aproveitar a potencialidade de cada quen. E hai unhas profesionais estupendas que son as enfermeiras que levan un peso importantísimo no control dos nenos e das nenas sans. Quero dicir, pois o mellor a continuidade asistencial podería empezar por poñer non hai carencia de enfermeiras. Claro. Quero dicir Sí, que é unha coartada que non haxa pediatras, é certo que non os hai, pero que busquen recursos alternativos, que para iso lles pagan. Claro que hai que facer política, que están gestionando a sanidade pública. Nosotros pagamos os nosos impostos aquí. É un dereito. que Bueno, teñen non os vamos enfermeiros. monopolizar o posto. Claro. A ver, que Vale, pasa a mí coas me ambulancias? Que interesa outro día en sí, Santiago habíamos das ambulancias. Que pasa? Que vai non me Interesa enterei. Eu tamén. do pediatra sei moito, pero Pero non nós sei. tamén ten moita tele, claro. Pasa que está pouco informado porque, bueno, xa sabemos que isto non interesa que se sepa ao público que falamos antes, non? Canta menos información, pois está. Isto é un conflito que ven desde o ano 2015, donde entran unhas empresas nun concurso con unha puja temeraria e collen esas ambulancias. Que pasa a raíz de iso? Pasa un ano e ao ano dicen que non lles chega o dinheiro. Algo que xa se sabía, non? Algo que xa se denunciou no seu momento, a administración non fixo caso, para eles era perfecto porque menos dinheiro e todo perfecto. No ano 2017 intentan facer unha inaplicación do convenio, non? Perdamos un 20% do sueldo, perdamos todos os dereitos e sigamos traballando. A administración non move ficha, parecelles perfecto. Ao final vai á justicia, non lles deixa facer eso e salvámonos. Intentamos chegar a un acordo que se firme un novo convenio, non queren. Dicen que perden cartos e que a administración les ten que dar máis cartos. Fai uns días se decide ir á folga. Xa se fixeron unhas pequenas folgas dun día ou dous e agora se decideu ir xa a máis días e chegar a facer unha folga indefinida. É difícil para nós facer unha folga porque nós temos que mirar aos pacientes á cara, o conselleiro non. Entonces, esa é a diferencia. Aproveitense desa situación. Por eso, moita xente nos pregunta como antes non protestaste despois de tema? Si o protestábamos. O que pasa, non fomos á folga por esa razón. Porque sabemos que facemos moito dano nunha folga. Moitísimo dano. A Xunta dá igual. Se unha persona non vai á rehabilitación, se non vai a tal, do cal están aí as probas. Fai uns días, un xulgado de Santiago sacou unha noticia que foi a bomba xa. Algo que xa se dixo tamén en 2015, que estas empresas tiñan as ambulancias carrozadas antes de salir o concurso. É dicir, que xa estaba dado a dedo esa concesión, non? Eso xa se sabía, era voz pop. Sabían todos menos os da Xunta. É dicir, menos os que teñen que saber. Pero xa non chega con ese problema, non é o problema do noso soldo ou de que traballemos máis horas ou menos horas. Hai un problema que ainda está por encima de todo iso, que é o mal estado das ambulancias. As ambulancias se descubriu agora que van pasadas de peso, as homologacións non son as correctas e todo está charullado, non? Entonces, hai un problema serio, porque xa é un problema de seguridade. Eu podemos contar o que pasa aquí na base das Pontes, que é o que me toca tal, pero pasan no 90% das ambulancias que agora mesmo traballan para o 061. A nosa ambulancia, por exemplo, desde o mes de outubro, colle auga. Colle auga polo teito. É unha cousa normal porque en riba levan moitas cousas que van selladas con uns produtos que co tempo acabanse deteriorando. Ben, hasta aí todo está ben. O que non está ben é que non se leva a reparar. Como con eso pasa con todo. Levamos desde o 2015 con esa problemática. Cada vez que nos estropea unha cousa, tardamos 6 ou 7 ou 8 meses en que se repare. Entonces,
é un problema para todos. A nós danos vergonza. Moitas veces non decimos porque nos cae dar vergonza. Ir a buscar a alguén e saber as problemáticas que temos. Dicen que non hai piezas, que non hai... ponen excusas de todo tipo. Pero isto a administración e o 061 sabe. É dicir, son conscientes desto porque o saben. É igual. É dicir, dalles igual. O único que lles importa é que ese servicio funcione, como sea, pero que funcione. Que aparezcan números de servicio e eso é o que lles importa. Aquí, a nosa base, por exemplo, hoxe ela estivo vendo, chove desde fai 2 anos na base. Dentro da base. Hai que apartar as camas onde descansamos, hai que apartar as cousas, un auténtico desastre. O sitio que temos de limpeza da ambulancia non cumple coa normativa que ten que cumplir. Non podemos garantizar unha desinfección da ambulancia, ni unha limpieza correcta. Facémoslo, por qué? Porque ao final temos que pedir un favor no centro de salud para facerlo, que non teníamos que facer. E como con eso, con moitísimas cousas. É dicir, ao conselleiro e ao señor Feijóo parece que ven todo maravilloso e todo está fenomenal, pero hai un problema moi gordo, moi gordo. Estas empresas, ao final esta empresa que é a Moibérica, o seu dono, que é un ex-alcalde do PP, cando nos sentamos na mesa negociadora, chegou, sentouse e dixo que se non había unha rebaixa do 10% no salario, se marchaba. E así fixo. Se levantou. E naide lle toseu. Porque naide o ata. É dicir, porque ten detrás a quen ten detrás. É dicir, non hai máis historia. Non se firma un convenio, non se arregla, porque eles non o queren arreglar. Non é nin porque non haya diñeiro, nin porque non o queren arreglar. Porque saben, primeiro, que eles foron os que concederon a esta xente estas cousas e agora veñen estes problemas. Pero os problemas os temos que arreglar os empleados desa empresa. É dicir, quitándonos soldo, quitándonos dereitos, e además queren deixarnos sin absolutamente nada. É dicir, danos días de libre disposición, pero temos que devolverlos. É dicir, pensa que somos tan tontos que non entendemos que se os devolvemos non nos dan. Eso podría pasar no 40, agora non. Cousas dese tipo. E hai ambulancias por aí peor que as nosas. Hai ambulancias por aí que están peor que a nosa. É dicir, con deficiencias serias. Chámalos e dixes o que está pasando e tal, e isto foi así, foron as palabras que dixeron. Bueno, home, tampouco pasa nada que caiga agua dentro da ambulancia, os días que fai sol non collirá, non. Esas foron as palabras. Eu vou a un pequeno detalle de eu son profesor técnico de formación profesional e teño un alumno que traballa nunha ambulancia e logo en nocturno. Entón, outro día veo e dixo, home, que me facía falta unha peza para a ambulancia, non sei a podo facer. Si, home, facer. Fixémola e a puxo na ambulancia, o sea, se non chegamos. Os outros aquí reparamos o 90% das cousas que ten a ambulancia reparamos nós. Claro, pero por eso a Feijóo non lle importa. Reparamos, é que nós, é o que decía antes, para nós é complicado, porque nós temos que ver os pacientes. E iso é moi complicado, ao final é un tema emocional. A min agora mismo pasan uns datos de que está colapsado o hospital de Santiago. A min eso non me fai gracia. Non me fai gracia ninguna. Temos que chegar a ese límite para conseguir que isto funcione. Pero gracia non me fai. Non me fai porque hai xente que está sofrindo. É dicir, isto non é unha empresa de paquetería. Non se levan paquetes, se levan persoas que teñen problemas serios, entendes? Entonces non fai gracia iso. Por eso eles aproveitaron, por eso tantos anos estiveron exprimindo e tirando, hasta que chegou un punto en que a corda rompeu. Rompeu e agora a xente dá igual porque xa chegamos a un punto en que ou facer iso ou quedarnos sin nada. Pagan tarde, mal e arrastro. Todos son problemas, todos son normas novas, todos son contratos, agora cos contratos estos en prácticas ven xente a traballar aquí cobrando un 60% do sueldo. O primeiro ano, o primeiro ano, o segundo ano cobran o 70%. É dicir, ven aquí traballar que se lle quitamos o que lles prorratean de vacacións e da paga extra, ven traballar aquí por 600 e pico euros. Profesionales que teñen que facer un FPA e que teñen un título, é dicir, que non é dicir, venen aquí e non se lles exige, igual que aos demais, claro, e venen traballar por ese dinheiro.
E os que viven Que na fan? Costa da Morte mándanos para Ferrol. Exactamente. En moitos casos sí. En moitos casos sí. Increíble. En E moitos aparte casos sí. hai que reivindicar a valía dos profesionais, quero Claro. dicir, eu... Sí, as ambulancias, Nos- hai ambulancias que veñen Nós só con realmente, técnicos, eu vou que che non dicir unha veñen cousa, somos un colectivo moi maltratado, Sí, sí. moi maltratado. Pola administración, moito. E vou che poñer un caso tal. Aquí cando pasou o tema do Androids, saltou a alarma en todas as bases para que a xente estuvera disponible. Todas as bases de Galicia estuveran disponibles, todas as dotacións, é dicir, os 8 componentes de cada base, ou os 9 estuveran preparados para salir a traballar. Uns tuveron que salir, outros non, según como foi, se distribueu. Bueno, chegou un momento de que todo o mundo se colgou medallas e os únicos que ni siquiera se falou deles foron os técnicos en emerxencias sanitarias, que foron os que recolleron a xente, os que os trasladaron, os que os cambiaron de camilla, os que os empaquetaron, Sí, sí. os que fixeron o traballo, é dicir, e os que fixeron a noria e tal. E ainda non só foi eso, que cando estaba a noria preparada, a noria para que sepa o que é, Repartir. como están funcionando as ambulancias para salir, entrar e tal, houve que facer un sitio para que viñera o señor Feijóo a quitarse unha foto. É dicir, era máis importante que entrar o coche oficial, entendes? Que as ambulancias estuveran colocadas nos seus sitios, que iso é penoso. E despois, a xente non cobrou esas horas. Tampouco o pideu. Pero eu creo que un reconocimiento a esa xente habería que facer. A nós, a esta base de aquí non lle tocou. Pero bueno, maltratados hasta decir basta. É dicir, encima con contratos, nosotros non temos un contrato de técnico de emerxencias sanitarias. Temos ou un contrato de conductor ou un contrato de camillero. É dicir, temos que ser técnicos en emerxencias sanitarias, pero non constamos como técnicos en emerxencias sanitarias. É dicir, se nos pide e tal, e a mí me parece fenomenal, a formación é importantísima, sobre todo para isto, moi importante. É verdad que se fan unhos reciclajes, porque hai xente que se preocupa desas cousas, tamén hai que dicilo, unhos reciclaxes cada ano, as novas técnicas se van poniendo ao día, eso está moi ben montado. E a verdad que aquí, sí teño que dicir que en Ferrolterra se cumple a rajatabla iso. Pero a administración non é gracias a eles. Non é gracias a que a administración poña algo para que isto funcione ben. Isto funciona ben porque os técnicos e a xente que está traballando fai que funcione ben. É dicir, non é por outra cousa. Nós levamos aquí con un teléfono estropeado case un ano e nos dicen que non hai teléfonos. Temos que estar desviando un teléfono para os nosos teléfonos personales. E para que xa o colmo do colmo. O outro día, tuvemos a gran suerte, cando se fixe aquí a concentración, tuvemos a suerte, que non sabemos por que ni por que non, que veo a sexta e televisión española. Porque además non foi nin a Santiago, nin a outro lado, foi unha cadrada. Bueno, saleu a nivel nacional, porque a televisión de Galicia non saca nada, está totalmente... Eso non se pode quitar nada aí. Entonces, viron que estábamos cos chalecos do traballo. Pois a directora do 061 mandou hoxe por registro que nos recordaba que a roupa só se pode poñer nos momentos que esteña o traballador traballando. Pero non se acorda de que fai un ano tiñamos que remendar a roupa porque as empresas non nos daban os uniformes. Porque xa está levando a casa a lavar. A vosa casa. E iso xa é o máis me pareceu gravísimo. A día de hoxe temos que levar a nosa roupa a lavar, cando é algo que non se debe facer nunca. Por qué? Porque infecciosos e entendes? E estamos levando a nosa roupa a lavar a casa cando non o teríamos que facer. Porque ao final, estas empresas venen e dicen, sí que vamos a ganar dinheiro. Ganan dinheiro. Claro que ganan dinheiro porque eles cumplen nada máis que o 50%. O que é xusto e necesario. Entón poden vir con esas pujas, claro que sí. Poden vir con ese dinheiro porque como non van a cumplir, é o peor de todo. Nadie lles fai cumplir. Porque a empresa pode vir a intentar facer o que queira. Pero que lle deixen facelo é moito máis sangrante. E que se intente firmar un convenio. Eu teño a mesma nómina, ahora mesmo que no ano 2015. Non hai nin un euro arriba nin un euro abaixo. Exactamente igual. Cando nos sentamos para negociar este último día, porque agora si teñen prisa para negociar, agora entroulles a prisa. Entonces, non queren dar eses atrasos, porque deben considerar que non somos culpables. Pero que nosotros non tuvemos ninguna subida de sueldo, o que tiñamos que ter, que nos corresponde por lei, que é un diñeiro que é noso. Queren que nos quedemos sin nada. Primeiro querían quitar un 10%, agora parece ser que xa o 10% están dispostos
Porque además falan así, están dispostos a pasar por iso. Que a mí me parece eso sangrante. E que lles permitan dicir eso máis. Que están dispostos a pasar por eso. Son cousas que non... Pero ahora incluso os mismos médicos están nesas protestas, porque tamén están metidos. Sí, é que está todo, é que está todo. E xa fai desto, porque tocoume de andar por hospitais, e ainda me acordo, para 10 anos ou así, xa, un arquitecto Marcide que se viña dos sindicatos, unha sábana blanca e vi trae da cama. Pero é curioso, non só os sindicatos, ti se te fijabas un pouco, ibas polos colegios rivais, os mesmos colexios de médicos estaban advertindo do que estaba pasando. Pero a xente, mentre vai pasando os días, vai a tal, pois nada, e te metes en algunha planta, como eu vin eso, eu podo contar e te metes en cousas algunha planta que non dan feito. Que son auténticas... Que non dan feito. Sí, é verdad que non dan feito. É dicir, eu vexo, se teño que poñer ahora mismo, fai 15 anos, ou fai 14 anos, como estaba a Marcida, como está hoxe, estaba mellor fai 15 anos. Claro, eso claro. Con ter moito menos, é dicir, con que todo avanza e todo tal, claro, pero totalmente. E nós eso vemos, pero non, PACs, centros de salud, todo, E vos, os restos profesionales ahora mismo están exponiendo a cara, e eso leva a que a xente se conciente, que é a única solución, que é o que decía a mí o señor que me chegou. Mentras a xente non esteja concienciada, non presione, non apoie isto, nin institucionalmente se vai a poder revertir a cuestión. É dicir, por moito batiburrillo parlamentario que tenemos. Isto é fundamental. Non se pode facer nada para nada. Eso está facendo un enorme sacrificio, porque por todas as tensións que se crean nos pueblos e as nosas familias, os nosos traballos e os nosos fillos, pero é impagable. Creo que é a única solución. E logo que a concienciación da xente ainda non está moito, porque se organizamos aquí un acto, me parece que hai máis xente de fora que de aquí, pois, entón, non están concienciados. Pero fomos outro día a Santiago pola manifestación de SOS da Sanidade Pública, puxemos petáronse 2 autobuses e fomos unhas 70 personas, desos mozos foi un. É que ni siquiera ten fillos. De cariño 4, un é sin fillos, un é sin fillos. É moi triste. De cariño 4, despois de Moeche diríamos 27. Sí, é que a xente sigue creendo cousas, non sei se que non as ven ou que a capacidade que temos ao mellor os que debemos facer ver esas cousas, ao mellor non temos a capacidade de facer ver a xente esas cousas. Pero a ver, é o que falamos antes. Calquera sí, claro. Vai o médico de familia ou a centro de especialidades, que non se ten que amusar máis. Se estás facendo uso de, xa o ves, non fai falta que che conten. É que xa o ves. A xente non, eu creo que non evidencia realmente. E además, que pasa? A mí que me importa que non haiba pediatra en Moeche. Total, eu non teño fillos, despois os meus son grandes. Sí, pero bueno, ahora claro, pero se tes un accidente e se ve a buscar a ambulancia. Cousas puntuales a xente vai nas Claro, isto me toca a min, aquilo tampouco, sabes? tes un accidente e se abre a porta. Na miña familia non é, así que, sabes? Ou tardan un ano en darse unha consulta para... Pero eu estou totalmente... O un día ou outro tócache, porque... O povo é que nos puxo aí, non? Por acción e por inacción, non? Eu sempre o digo xa, porque lle votan é porque hai moita abstención de xente que non se moviliza para ir a votar en contra deles. Vale, pero unha medida que tomaron é cando din que se en un prazo de non sei que prazo poñían non te operan, tes dereito a ir a privado. E digo, joder, que xeito máis gracioso, máis poñero de ir privatizando recursos. As penalizacións, sabes que penalizan? Eu recordo perfectamente xente que me viña a consulta, porque máis ou menos sabían por onde lles iba a contestar, non? Doutora, chamáronme para ofrecerme operarme na Rosaleda ou na Esperanza, que eran os meus centros concertados de referencia.
E que lle dixo? Claro, eu non podía sesgar esa tal, porque a xente ten distintas motivacións e distintas premuras, claro. Pero que se encherín, esperas un ano, esperas un mes... Efectivamente. E che doi, e tratas con un problema que é dolor ou que é salud, é normal que onde antes... Pero que hai xente, bueno, pois se non tiña gran premura ou se era unha operación así máis prescindible, había xente que manifestaba expresamente que quería ser operada na pública, bueno, xente militante e demais, directamente iba ao fondo dun caixón. Eu teño constatado e teño supervisado especialmente esa evolución e teño chamado a admisión consciente de que estaban penalizando a un paciente que especificamente escollera operarse na pública. E directamente. E logo Sí, ao fondo dun caixón, así de claro. Xa remato. Sí, no, xa remato co tema de... E logo, o sea, a evolución que leva, non? E aquí nas Pontes, os que somos das Pontes, nos podemos fixar ben, nos últimos, non sei, 3-4 anos, pois abriron 3 clínicas privadas polo menos. Pero é que aínda o colleron que abriron unha preto do centro de saúde. O sea, que se sales de ali... do que dis, depois conto che unha cousa... Se sales de ali e non sales contento, xa te colas ali, non? Como ves ti a relación da sanidade, da capacidade dos concellos e tal? Podías falarte un pouco disso? Había unha palabra pedida primeiro. No, dicir, o que falas e tal, o que non sabe moita xente é que as ambulancias do 061 fan servicios para a privada. Cando é público. E fan servicios para a privada. A rehabilitación? Non. Unha privada chama ahora que ten aquí un paciente con unha CU. Vai xa poñer un ejemplo. E vai nesa ambulancia. Vai na ambulancia en cero porque, efectivamente, esa persona ten a seguridade social. Que a ten. Foi a unha privada. É dicir, e se leva. Pois aquí nun radio, perdona, nun radio de 70 kilómetros, quizás sea este o concello que máis está favorecido polos cartos de facer unha esa atención primaria. Festas hai moitas, comida, iso hai de ter días, iso hai de ter. Ahora, é o concello que podría estar máis niso no que sea da saúde e de todo eso, en primeira línea. Totalmente. Están gastando cartos, pero con unhas cifras impresionantes. Van facer unhas cousas nun sitio precioso, que o acabaron, bueno, era un sitio que a mí me gustaba moito, que aí xunto aí no Eume, xunto ao Muiño da Lente, que teño medo porque ao veces miro para os carballos, pero se miro para a izquierda, vexo o ponte das Corros e pome mal. Bueno, nós temos que marchar, Moitas gracias. Moi a gusto mirando a mí. Gracias a todo, Gracias a vos. Gracias a vos por vir. Sintomalía, sabes? Pero volvo a decir, ahora van facer, por aí tamén, non sei canto van meter aí, e digo eu, pero saúde, e despois hai unha cousa, e xa remata. Temos, tamén a xuventude está moi pouco preparada para ter unha especie de autocrítica, tamén eles que les vai pasar algo deso, tiñen que tamén moverse un pouquiño. E aquí hai unha cousa clara, que somos 14, pero se ven alguén explicar algo dun Samsung ou un móvil, seguro que hai 50 ou 60. É triste a realidade, Decía a miña avó que sempre fai falta necesidade para que a xente empece a funcionar, non? E entonces, iso é o que pasa na juventud. A juventud está a gusto, non ten ningún problema, polo cal non ten que mollarse para nada. É dicir, xa hai problema aí coa sanidade, como eles non van a enfermar, pois non pasa nada, entón ese é o problema. E antes o que comentaba este señor, cando dixo que non hai cartos, pero hai cartos para carpas e tal, vamos contar aquí un detalle tal, o Concello de Somozas, que fai unhas festas maravillosas e gasta unha cantidad de cartos enormes. O ano pasado se lle dixo que puxeron a ambulancia porque sabe que satura as ambulancias todas de Ferrolterra cando hai esa festa. Este ano pasou, houve 5 ambulancias atendendo xente ali, 5 ambulancias do 061, que estaban atendendo cousas ali e tiñan desocupado todo descoberto. Bueno, dixeron que non tiñan cantos para poner unha ambulancia. Traigas o que están menos. Non traigas ninguna. É dicir, se non tes cartos, non traigas ninguna. É dicir, porque ademais non trae calquera cousa. E ademais é unha cantidade de dinheiro, unha ambulancia ali, con unha dotación e tal, non sei o que pode valer, non teño idea. Pero eso aliviaría moitísimo, desde que tuveran que vir
este ano tiveron que ir, a das Pontes foi 5 veces, a de Ferrol veu 3, a medicalizada veu 1, é dicir, son cousas que se controlan. Unha cousa é que se salga do servicio e hai a gran casualidade que aparecen dous desastres, sabe? En dous sitios, sabe, non se pode estar. Bien, pero iso é pasa porque pasa, é dicir, non é pero que iso é controlable e a cantidad de xente que maneja aí, entendes? E sobre todo intoxicacións etílicas, porque saben que pasa eso, entendes? E ademais que promocionan eso, porque deixan acampar, deixan facer o que lles dá, porque iso tamén hai que ter en conta, se deixa e se é permisivo neso, entendes? Se ti non deixas que a xente se quede ali, non pasa eso, entendes? Pero claro, non vai xente, entonces, emprendes, ese é o problema. E este ano pasou eso, é dicir, esta ambulancia estuvo ocupada toda a noite en Somozas. Non pasou nada en As Pontes, nin en Monfeiro, nin en tal que onde cubre esta ambulancia. Non pasou. Pero se acerta a pasar, non hai ningún. Exactamente. Eso non é unha incidencia nun momento dado, é algo que se pode controlar, porque sabes que pasa. E dicen que non teñen cartos. Además que é coñer, non temos cartos, pero gastamos 120, 130.000 euros entre orquestas. Recordoume cando dixo este home o tema de non hai cartos, pero hai cartos para tal, pois recordoume este tema. E son cousas que se poden, que son fáciles de solventar, é dicir, non é nada complicado. Totalmente. É poñer ali unha ambulancia e un puesto onde atender a X cousas, porque saben o que lles pasa. É dicir, saben o que pasa aí. É dicir, iso van anos pasando sempre o mismo. Entendes? E nosotros xa sabemos que nesa noite xa sabemos o que hai. E non é unha cousa de dicir, bueno, pois se fixo un ano e pasou só aquel ano. Entón agora, non, aquel ano pasando de sempre. E como con eso, pois con outros problemas. Non sei, se dá un esto así. Pero mira, que somos 14. Pero aquí hai unha falta de conexión, porque dado a gravedade que ti explicaste antes, estás explicando, debía haber máis contactos, porque a xente tamén lle falta información. Totalmente. Eso é o que sacar o conocimiento público para que se vayan enterando, porque calquer día como pincha ambulancia, pincha o tío que vai lá. Sí, claro. Mira, pero depois este tipo de empresas utilizan o sistema do medio. Como teñen moita xente contratada, eventualmente utilizan ese sistema. Te vamos a despedir, te vamos a non sei que, e están sempre con eso, hasta que chegan 3 ou 4 que de tanto que lles quitan o medo, como decían aqueles mineros peruanos, ao final dicen, bueno, como xa non temos nada que perder, pois vamos a contar isto, que foi o que acabou pasando agora. Agora ven todo este tema por eso. O único que fai o señor Feijóo e o conselleiro é botar números das rodas que se pinchan das ambulancias e tal. Eu non estou de acordo con esas cousas. Pero por outro lado, se non se fan esas cousas, non salen ningún sitio. Se arma unha ambulancia, sale na prensa. Se non, non. É dicir, o conflito das ambulancias dá igual. O que sale é que ardeu unha ambulancia. É dicir, ese é o tema. Entón, ao final, non queda máis remedio que pasar a ese tipo de cousas. Porque ao final é o único que entende. Entendes? É o único que entende. Xa a miña abuela decía, non hai nada como te la dará na man, entonces todo o mundo entende. Pero se non o tes, non entende nada. Pois isto é igual. Eu non quería ser pesimista, quería ser optimista, pero dá-me impresión que non lle veixo de momento amaño ao asunto. No, eu tamén penso. Eu quero rescatar un argumento que decía Julio Varela, hai un cachiño, señor. Eu teño 43 anos, formeime nunha facultade de medicina rancia, clasista, e estou vendo que os meus compañeiros, tamén os maiores, están mobilizando pola defensa da sanidade pública, pola defensa da atención primaria e pola defensa da súa propia responsabilidade. Vale, eu vi unha liña de unha evolución clara e eu nese sentido sí que son optimista. Vale, eu onte fomos a unha reunión en Santiago na que os propios médicos de cabeceira de toda Galicia que estábamos ali xuntos, exacto, estábamos chamando a movilización e estábamos tamén facendo un chamamento a utilizar a nosa responsabilidade e a nosa influencia convencendo aos pacientes de que isto era insostible e de que efectivamente temos que volver a encher Vigo con 45.000 personas como outro día. Quero dicir, eu non son pesimista, son pesimista
Parlamento, por exemplo. Creo que no Parlamento, francamente, se resolven pouquiñas cousas cando estás en minoría absoluta. E vos lo teño que especificar aquí, quero dicir, non veño aquí a pagar. Vale, pero non son tan pesimista como usted. Vin perfectamente esa liña de evolución. Quero dicir, eu non miro moitos médicos movilizándose para... A manifestación do outro día. Moi importante. Claro, bueno, sí, efectivamente, pero cambiar as cousas, claro. Ahora mesmo teñen moitas cousas encima, pero moitas. Eu non sei nin como aguanta, o conselleiro non sei como aguanta. Non sei como aguanta, porque ten unha espalda así. Totalmente, é dicir, porque hai que ter valor. É dicir, non calquera vale para eso. É verdade que había que darle un premio, porque aguantar todo eso, sabes, e estar tan tranquilo, eu desde logo non estaría, habría que darle un premio, porque é un superhome. Sospeitamos que non fai unha cousa a dereitas, pero é un superhome. Está pouco está. Sí, e ademais, outro día o increparon, nin sin multa, o increparon os nosos compañeiros de aí do Salnés, foron ali e lle dixeron fale con nosotros aquí e tal, non sei que, nin sin multou. Foi como si, sabes, como si levaron os cascos postos e nada, non se multou. E dormen tranquilamente, non hai conciencia ninguna. Os ingresos que recibo a final de ano... Eu tamén pensei iso. Exactamente. Pode pagar moitos illates. Hai anestésicos das conciencias, efectivamente, para que non as... Eu o que si digo é que o colectivo de mentes é un colectivo que a día de hoxe hai moitos anos, dende sempre, ten moita influencia na sociedade, non? Claro. E cando se movilizan e que, bueno, que hai problemas que poden influir moito na sociedade. Claro. Es que eu creo que os médicos tamén se pasou un pouco o que eu decía. Ao final son os que teñen que mirar aos pacientes á cara e teñen que aguantar esas cousas. Saben, claro, e depois o 90% da plantilla que hai ao mellor hoxe nas ambulancias é algo vocacional. E nós vémolo. Nosotros tuvemos moitos compañeiros na ambulancia e marcharon. Marcharon porque se non é vocacional é difícil aguantar. Porque hai moitos componentes que te presionan, entendes? E sobre todo emocionales. Ves moitos dramas e moitas cousas que tens que ser capaz de separalos do que é da tua vida e de tal. E se non é vocacional, non eres capaz de facer. Entonces, ese creo que é un dos problemas, entendes? Que moitas veces non das ese paso e tal porque sabes que vas a causar un daño. Entonces, estás aí tanteando e dices, causo o daño para o meu ben, entonces, a veces se frenan as cousas por eso, e sobre todo nesto. Porque a nosotros nos pasou, a nosotros nos pasa. É dicir, é o que decía antes, a nosotros nos costa facer unha folga. Nos fastidia, porque sabemos que ao mellor hai xente que leva 3 meses esperando para ir á rehabilitación e resulta que o día que vai empezar a rehabilitación non ven a ambulancia de rehabilitación por cae fora. Pero ese nivel de conciencia é o que fai falta ao posible. Exactamente. Entonces, claro, eso é o que ao final a nosotros, entendes, nos presiona e como nós temos que miralos á cara aos pacientes, entendes? A veces non somos capaces de dar ese paso, entendes? Agora chegou un momento en que sí. Por qué? Porque xa chegou un momento en que xa isto era insostenible. Que cheguen e digan que vas perder 300 euros do sueldo, entendes? Cando che están debendo outros 300 por encima, entendes? Xa chegou un punto que non pode ser. Por exemplo, en Vigo, os de Vigo, cando queimaron esa ambulancia e todo eso ven porque esta empresa estuvo durante un tempo, entendes, quentando o ambiente, porque é o que queren, porque eles queren un 10% máis que lles di a Xunta un 10% máis, entendes? E estuveron quentando o ambiente, como? Metendo sancións aos traballadores, pagando o día 10, 12, 13, 14, facendo os locos con cousas, quentando o ambiente. Para que? Para que nós presionemos á Xunta, xes do diñeiro e tal. Porque ademais estos dicen que renuncian a estes lotes e que se queren ir, pero non é certo. Non é verdade. Estes señores queren quedar, estes señores non perderon ni un duro. Non é certo. O que pasa que son empresas que teñen todo moi ben trazado e moi ben preparado e aunque a nós nos parece que están despistados, non é certo. Igual que o PP cando fai cousas está todo moi orquestado. É dicir, iso é unha orquesta que funciona perfecto. Se fixeran así o resto das cousas non facía falta nada máis. Estaba arreglado todo. Onte na reunión que tivemos, se creou a coordinadora galega de atención primaria, as reivindicacións que había non eran económicas. O sea, había, podes decir económicas cando se fala do contrato
estable de xente nova, porque se pide un contrato atractivo, ou cando falas das condicións dos PACs, porque os PACs, cando se crearonse non hai moitos anos, e no 2008 chegouse a un acordo para establecer cal era o seu salario. Ese era o seu salario, pero unha figura nova, non existía. Desde o 2008 están esperando a cobrar o seu salario íntegro, porque chegou Feijóo e cortou. O sea, había un incremento pactado en 2008, 2009, 2010, e no 2009, cando chegou Feijóo, aumentaron o de 2008 a 2009, pero 2009 a 2010 parou. E desde aquela, non cobran o seu salario, o que estaba estipulado. O sea, é un dereito. O sea, non é que, diga, eso era o único económico que había ali. Depois o que había era o que nos pasa todos os días na consulta. O sea, que realmente hai xente de todo como en todas partes. Hai xente que igual non traballa ou fai mal, non? Pero se o queres facer ben, non pode. O sea, se o queres facer ben, logo non acabas as tres. E non te vas para casa moitas veces coa sensación de ter feito todo o que tienes que facer. E iso é por unha sobrecarga, porque as estruturas agora, as estruturas de xestión cambiaron, o financiamento, o presuposto a atención primaria foi baixando todos estes anos, mentres o do hospital iba subindo, porque hai máis tecnoloxía, hai outros medicamentos son máis caros, unha serie de cousas que fan que os cartos vayan para aí e non vayan para outro sitio. Entón, ao final, é que, por outra parte, o cambiar a estrutura de xestión a nos implicounos facernos cargo de moitas cosas que están facendo no hospital, que o que falle xerarnos un montón de burocracia e dunha actividade que non é, por outra parte, productiva para o paciente, non é productiva para o paciente, é casi defensora dun pouco da estrategia de consulta do hospital, pero que non resolve. Pero claro, se ti vas a... Temos unha plataforma Llanos informática, onde está a historia clínica e onde está toda a información aí. Claro, se ti vas a digestir, faz un endoscopio, depois non che dan cita, está dentro de 3 meses para o resultado, e que eso ten médico que si a ten, pois é unha consulta máis. Pero bueno, que decir así, eso non é unha, son feixederos, non? Entón, ao final, acabas con unha actividade que o paciente vai se resolver, pero non é tampouco a actividade que non la estabas facendo antes. Entón, a ver, é necesario máis organizarnos de outro modo e máis persoales, que non hai outra forma. Efectivamente, se vai o diñeiro por hospitales que o necesitan, ou non, canto maior evolución e maior tecnología, máis ventaxas ao enfermo, non? Digo eu, relativamente, porque a primaria con pouca tecnoloxía resolve máis do 90% dos problemas de saúde e máis resolvería se incluso tiveramos máis autonomía de xestión. Imagine que usted que vive nas Pontes ou que vive en Narón ten un problema no xeonllo, na rodilla, non? E o médico de cabeceira ou a médica de cabeceira detecta que esa rodilla non vai ben e que hai que facer unha resonancia. Que eu derive como médica a ela un traumatólogo que a súa vez lle pide a resonancia demora 1 ano e medio. Se eu, que son médica e teño capacidade para facelo e formación específica, lle pido a resonancia, vou de forrar 1 ano e medio de lista de espera, por exemplo. E aparte aumentarei a miña autonomía, non? Quero dicir, reivindicamos máis autonomía de xestión, que os centros de decisión, claro, todo este reequilibrio mandou cartos para o hospital, que é un sitio onde se pode chupar para as privadas, vale? E onde se pode facer moito negocio coa tecnoloxía que non sempre é imprescindible. Por exemplo, no Sergas hai un mecanismo moi perverso. Contrataron a unha empresa para asesorarlles de que instrumentos necesitaban. A mesma empresa lles vende os instrumentos. Eso é unha perversión absolutamente claro. Entón,
cuestionamos a maior. A tecnoloxía efectivamente é necesaria, pero non todo se resolve con tecnoloxía. O principal recurso diagnóstico e terapéutico que existe é o tempo. É o tempo dun profesional. E xa non só falo de médicos, non? É poder facer unha historia clínica con xeito, poder facer, quero dicir, sentarte con alguén a falar, ela tamén non sabe que é profesional, vale? Poder facer un seguimento das persoas, outro valor da atención primaria, estar instalada aquí e a continuidade, cousa que elas denunciaban que non había en pediatría. Usted falaba antes do doutor Escrigas. Usted sabe que o doutor Escrigas entraba pola porta e lle decía cóstame máis respirar e ele xa sabía, pois, que a súa patoloxía crónica pois estaba descompensando porque tal. Vale, eu conocía o meu grupo, tiña 1700 personas e sabía que cando Maruja chegaba dicindo que non dormía, eu sabía que ella acababa de morrer un fillo ou que non tiña cartos para chegar a fin de mes, non? É outro dos valores da atención primaria, que é capaz de integrar a cuestión física, a cuestión social, que está super imbuída, non? E a cuestión emocional, non? E despois é outra... Perdona, pero que non me deixaches acabar. Perdón. Ti faz todos os ingresos dos hospitales. Sí. Si ti promocionas de unha maneira elevada, digamos, en moito grado, os hospitales están limitando o funcionamiento dos PEP, non? Con cada xente, ao final, colle que está ocurrindo moito con Ferrol, non? De que a xente colle o seu coche vai directamente ao hospital, non vai a día. Xa. Ese é a consecuencia. Xa. Por eso nos apostaríamos pola primaria, porque un pouquiño máis de gasto en primaria redundaría moitísimo nun aforro, porque é 1000 veces máis eficiente, e porque a xente usa xa parte máis accesible. Non todo o mundo nas Pontes terá coche para plantarse no Martínez, digo eu. Bueno, nas Pontes sí que son de ricos, pero en Cariño seguro que non. Non son de Cariño. A veces hai cousas como moi absurdas en canto a organización. Miña madre acaba de facer alguna catarata. Entonces, primeiro intentaron andar por privado, pero bueno, non. Entonces, facerte analítica do preoperatorio e o electro, houbo que ir a Ferrol. O sea, cando entrei co anestesiólogo, dixenlle, pero mire, nosotros somos de Moeche, esta muller ten 90 anos. Había alguna razón pola parte que vir a Ferrol para facerlle unha analítica e un electro. Non lle podíamos facer no centro de salud e despois vir solo ali. Había fora unha xente de Ortigueiro, unha xente de non sei de máis. Total que se quedou pensando e díxome iso é un bon punto. Por que non se puido facer? Sí. Dificultade técnica tiña cero. Cero. Subir o electro. A ver, subir o electro porque además con tecnología. Pero parecera que a nadie se lle... pasou pola cabeza. Se lle pasa pola cabeza, sobre todo con esta personas. dispersión rural que nos temos. Se houbera unha forma, non sei, a veces, eu falo con os nenos, 4 días de fiebre, non da media hora, e dis, bueno, pues que lle pasará? Se lle faga unha PCR, ya poida facer en Cariño, e de alguna maneira a teletransportamos, e me ven o resultado, non ten por que ir esa xente a Ferrol, a esperar, e non sei que máis. O sea, hai que invertir máis en primaria, eu estou totalmente de acordo con iso, non? Despois pode atender a xente na casa. Atender a xente na casa. Pode facer atención domiciliaria, é absolutamente valioso. Quero decir, hai moitísimas, quero decir, tal como vai o noso devalo demográfico, tal como se invierte pouco no rural, e cada vez haberá menos nenos en países ancianos, entón a poboación tende a envellecer e encamar. A atención domiciliaria é un recurso imprescindible. A atención primaria é tremendamente valioso para as persoas. Que fai unha persona esa de 90 anos? E consume moito tempo. As que facemos consulta de atención primaria pensamos, quer decir, facer un domicilio gratifica, porque te sintes ben, non mandas a un anciano ao hospital, que é indigno, caramba. Eso iba. Pero consume 3/4 de hora. Quero decir, tens que coller o teu coche e plantarte ali, e iso é un recurso, quero decir, que non, que es un paciente cada 4 minutos. E logo tamén podes facer cuidados paliativos, que eu reivindico tamén en atención primaria, para non obstinarnos, para fomentar a morte digna, que é unha cousa tamén a reivindicar, para deixar que a xente morra como quere, onde quere. Morrer na casa. De todos modos, para conseguir eso, eu son partidario e eu vexo a diario en que hai que dividir a urgencia do que é primaria. O médico de primaria non pode ir á urgencia,
porque senón non pode atender ao seu público. Pois eu un exemplo. É un problema. É un problema gordo. Eu recollo ao médico, ten 20 pacientes ali, recollo para ir a unha urgencia. Vamos a urgencias, colle o paciente, se leva ao hospital, cando regresa ese médico, pasaron 2 horas, hai 25 pacientes. Non vai atender non pode atendelos, claro. Co conseguinte, por exemplo, que pasa aquí pola mañá, ás 3 da tarde entra outro médico nesa consulta. É dicir, e de que quixera alargar para poder atender aos pacientes, é inviable eso. É dicir, eu creo que tiñan que dividir, é dicir, tiña que haber un médico solo para urgencias. Porque solo para atender a urgencia. Non se pide que atenda aos pacientes tal, pero a urgencia sería importante que atendera, porque eso pásanos a diario. Aquí pasa a diario. Aquí queda moita xente ao día, chega o médico e ten que marcharse para a súa casa porque o médico falta 4 horas. E ten que marcharse. Aí ven alguén do caixado, está ali esperando unha hora e resulta que ten que pedir vez para outro día. Son 9 días máis, 10 días máis, 8, 6, o que sea. Eso sería unha cousa moi interesante, que sería dividir, é dicir, a urgencia é algo que pasa, da igual de que cupo sea, de que médico, de que tal. Eso é un tema que... Non sei se Moncho quere contar. Que nos falta un tema importante. Eu non vou falar do que viña a falar, porque xa falamos entre todos, pero Moncho nos quería contar algo de que se pode facer desde os concellos. Non vos vou soltar o rollo, pero podo contarvos, si queres, un empeño que teño eu na Coruña. Eu creo que espero que vaya para allá, pero porque realmente a ver, si falamos de gasto, estamos falando de gasto sanitario e onde meter recursos, ¿no? Pero si hai moitos anos que se sabe que o 90% do presuposto sanitario gástase no que asistencia sanitaria, hospitais, médicos, ambulancias ou tal, e sin embargo contribúen á reducción de mortalidade nun 11%, nada máis. Cando cambios en estilo de vida ou cambios medioambientais deste tipo contribúen, por exemplo, cambios en estilo de vida contribúen á reducción de mortalidade un 43%. O sea, estamos invertindo e metendo os cartos en sitios onde hai que facer, realmente, porque hai que curar, ¿no? Pero onde deberíamos invertir máis é precisamente en non enfermar. Claro, eso eu creo que todo o mundo está de acordo con eso, é difícil non estar, pero faise moi pouco. E aí os concellos teñen un mundo de posibilidades. Digo os concellos porque os concellos, tamén pode ser a Xunta, pode ser outros sitios, pero que os concellos é o sitio onde a ciudadanía ten máis relación con as institucións, a máis cercana, e probablemente é o sitio onde pode influir máis no que na vida da xente, sobre todo en vilas como esta, e sobre todo se teñen cartos. Xa non digamos, porque viuse eso, que máis que a asistencia sanitaria era medioambientais, bueno, hai a biología, que contribúe aproximadamente nun 8%, ao que carga a reducción de mortalidade, o 43% estilo de vida, e xa digo, un 11% asistencia sanitaria. Pero é que a partir de 2008-2009, e despois de aparecer en múltiples estudos de investigación, observouse que hai unha cosa que se chama determinantes sociais da saúde que influen máis no que é reducción de mortalidade e de enfermidade que o resto de factores. E iso non é algo... A OMS non é unha organización de esquerdas. Na OMS están os gobernos, está a industria farmacéutica, o sea, non estamos falando de... E a OMS sacou eso, un documento de determinantes sociais da saúde e con uns obxectivos claros de reducción
deses determinantes sociais da saúde. Que son os determinantes sociais da saúde? Pois son as condicións de vida na que a xente vive, crece, traballa e se relaciona. E resulta que iso determina máis a mortalidade que o hospital. Que ter hospital ou non. Fixadevos o que... Ademais, tamén se observou outra cousa. E sucede aquí, e sucede en Mali, en Marrocos, en Kirguistán, que hai un gradiente social da saúde. Está comprobado en todos estes países que a xente rica morre menos que a xente pobre. Pero eso sucede en Estados Unidos, sucede en España, sucede en África, sucede na India, o sea, en todos estes sitios, os ricos dali son a columna alta que ten maior supervivencia. Ou hai cosas curiosas, como en Glasgow, por exemplo, donde un barrio rico de Glasgow ten unha esperanza de vida de 82 anos e un barrio pobre de 54. De 54, en Glasgow, Escocia. O sea, non é... Isto non é unha mensaxe de esquerdas. É de esquerdas, obviamente, porque fala de reducción de desigualdades, non? Pero é a realidade, os estudos que a OMS puxo en riba da mesa, e que teóricamente os estados coñecen e contribúen e que buscan a reducción. Por exemplo, en Rusia, outro estudo que fixeron, viron como a xente que a tendencia desde o ano 89 a 2001, un estudo da tendencia da probabilidade de sobrevivir, o sea, era máis alta nos universitarios que nos que non tiñan estudos. E todo vai así. En ambiente laboral vivían máis, tanto no estrato de 40, 50 anos, 50, 60 ou por enriba, os directivos tiñan maior esperanza de vida, depois seguían os executivos, depois seguían os mandos intermedios e depois os operarios. E iso era en todos os estratos. Bueno, pois isto é así, o cual os concellos non poden facer nada desto. Claro que poden facer. Os concellos non, igual non dan traballo, pero os concellos, cando construen parques, cando fan piscinas, o sea, eso é como nos relacionamos e como vivimos. E eso ten unha influencia enorme, demostrado. Na Coruña, por iniciativa de SOS Sanidade Pública, levámoslo nos falamos cos grupos municipais, con todos os que hai, e puxos en marcha o Consello Local de Saúde. No Consello Local de Saúde agora hai creo que 30 e pico institucións e organizacións participando. Están as facultades de fisioterapia, de terapia ocupacional, está a SOS, está asociacións de pacientes, hai un montón de xente. Bueno, hai un problema na xente, sobre todo na xente maior, que é un problema de fragilidade. Ti és dependente cando tes algún problema para realizar as actividades básicas da vida diaria, que son comer, ou orinar, ou moverte. Antes deso, hai unha situación que se chama fragilidade. Hai persoas que teñen igual problemas de equilibrio, algunha dificultade que está en risco de acabar sendo dependente. Estas persoas, se ti actúas sobre o seu problema, en concreto hai un programa que demostrou a mellora desa fragilidade que se chama un programa de exercicio multicomponente, que é realizar varios tipos de exercicio, que flexibilidade, forza, bueno, varias cousas. Si eso se pon en marcha e eso se aplica a esas persoas detectadas como frágiles,
esas persoas van vivir máis e mellor. Quen fai iso? Os Sergas? Non. Pero a ver, na Coruña hai un montón de centros que onde o Concello ofrece a ciudadanía coruñesa por un prezo irrisorio exercicio de mantemento. E nas Pontes pode facerlo igual ou mellor. Bueno, pois eu quero que haxa un programa na Coruña, e eu creo que, digo, e nós, como son sanidade pública, queremos que haxa un programa na Coruña onde os profesionais sanitarios fagamos as probas para detectar os pacientes, as persoas fráxiles nas consultas, e nós fagamos un papel, e con ese papel vayan ao centro cívico correspondiente e reciban o exercicio multicomponente que aplicará o Concello. Iso é o Concello. Pero para esa persoa é máis importante iso que os medicamentos que lle vai a dar eu. E vai aumentar a calidad de vida, os anos que teña, vai mellorar moitísimo máis a súa calidad de vida ese exercicio que vai facer que varios medicamentos que lle poida dar eu, que igual que lle fan é dar efectos secundarios. E como isto, un montón de cousas, o sea, é poñerse a traballar, o sea, no Concello, o Concello non pode facer nada. Como non pode facer nada? De feito, hai unha estrategia que ven desde o Ministerio, pero é tamén internacional, que de promoción de saúde, onde se fala de saúde en todas as políticas. O sea, saúde para todos, pero saúde en todas as políticas. E cando o concelleiro de urbanismo pense nunha planificación, nun planeamento, pense na saúde da xente, porque ter un parque onde poidan estar os nenos, onde poidan ir, ou ter un sitio para a bicicleta, ou ter... Eso é saúde, porque eso é calidade de vida, non? E iso é o Concello. Iso non o vai facer ninguén máis, se non o fai o Concello. Entón, estamos equivocados e pensamos que o Concello non ten... O Concello pode ofrecer maravillas á súa ciudadanía en saúde. E tamén depende de que nos aspiramos. Porque isto de fragilidade, quer dizer, outro día temos unhas das reunións e nada, xa contactamos ali o que ven da Facultade de Fisioterapia, coa que ven da terapia ocupacional e os de SOS, e nada, na próxima reunión imos poñer eso. Ahora veremos a ver quen goberna. Claro, porque eso é así, nos determinantes sociais da saúde hai a parte biolóxica, que cada un levamos a súa, vai o que estilos de vida, que tamén depende moito de nós, que fumas ou non fumas, ou, bueno, non todo o mundo pode comer o mesmo, porque aínda hai xente que igual non pode comer ou froita ou unha verdura determinada e se dedica ao que é a comida rápida, que ten máis graxa e é peor, porque é máis barata. Pero despois hai o que é a vida, a relación, no sitio onde traballas, que hai a asistencia a tes, as condicións de vida, e depois hai a política, que é o que dá a cultura, bueno, non é a política, pero as condicións de políticas macroeconómicas e macropolíticas, eso ao final é o que decide e vai para baixo, non? Entón, quero dicir que, bueno, eso é un pouco o que eu viña a decir de pero vamos, no, eso é etiqueta de Carlos Piñeiro, que é un médico de Narón. O que pasa que, bueno, ten apoio desde o Concello, pero, bueno, é el que é un home incansable e que tira para diante. Sí. No, pero eu creo que ten apoio desde o Concello, sí. Eu creo que sí, Sí, eu creo que sí, creo que
Sí. Bueno, pois tedes algunha pregunta, pero fai moito frío aquí. Sendo hora de rematar. Eu quería preguntar máis, eu simplemente quero agradecer a María, porque estamos todos aquí gracias ao seu traballo, gracias a que era un contacto a xente da ambulancia, que se puxo un contacto coa xente da plataforma de pediatría, que reservou isto, que se puxo un contacto con todas, que estivo áxil para modificar o formato do acto e permitir que compartíramos en vez de soltarnos unha chapa, vale? Sí, foi mellor, sí. Agradecer, porque fixo un gran traballo. E eu personalmente quero agradecer estar nas Pontes, porque vivín aquí cando era pequena, e mi hermana naceu aquí, bueno, que é un lugar querido para mí. Bueno, eu agradecemos a todos por vir. Isto ten un principio que había que darle continuidade. Eu comprendo o beneficio que representa a vos, pero é que isto é moi interesante. E o mellor para que nos eu estou de acordo. Somos aquí uns pouquiños, pero isto vai a entender, isto ten que contar. Non, creo. Eu manifesto a miña disposición. Non vos asegurades a diferencia en canto a enriquecedor dun acto dentro do Parlamento, naquele edificio inmundo, que vir aquí, para mí é 1000 veces máis enriquecedor, 1800 veces máis enriquecedor. O feito é isto que justifica a nosa actividade. E aparte eu son de Cariño, o seu dormir a Cariño, As Pontes é un lugar ao que me gusta vir, e non me importaría volver. Moitas gracias.